cabezas. Normalmente non se baila sentado ou coas cabezas, o vals bailase de pé, así que veña, poñendo vos todos de pé, veña, vamos. Agarraremos de dous en dous coa man, vale? E bailase así, non, Mónica? Segunda parte, cando nos collemos das bases, damos voltas, vale? Na primeira parte é na que cantamos, igual coñecedes esta canción, pero non deste xeito, porque esta son o galo e a galiña, pero son o galo e a galiña cociñeiros. Entonces, o galo canta, e cando decimos o galo canta, poñemos a man así, como unha crista dun galo. A ver, por favor. O galo canta. Sí, pero neste caso a galiña non chora. Sabedes o que fai a galiña? Toca. Aquí, así, toca. Toca como se tocara unha flauta. Toca, veña. Veña, noi, toca a flauta. A galiña toca. A ver, entón, o galo canta, a galiña toca, polos pitiños que comen sopa. A ver, como comen os pitiños sopa? Por eso vos decía que o galo e a galiña aquí son os cociñeiros. Comen sopa. Si non vos gusta a sopa, vos non comedes a sopa. Son os pitiños os que comen a sopa, vale? Entón é o galo canta, a galiña toca, polos pitiños que comen sopa. Moi ben. O galo canta, a galiña toca, polos pitiños que comen sopa. Vale, moi ben. E despois ven a outra parte. Comen lentejas, las galletas, pues peleta, tamén
Bueno, cando comen todas esas cousas, vos e cando vos colledes da man, e dades voltas, colledevos da man, veña. A xirar, comen lentejas, castañelas, costeleras, comen polo, empanada de mexillón. Paramos e empezamos. Ahora todos das mans. Comen lentejas, castañelas, costeleras, comen polo, empanada de mexillón. Comen lentejas, castañelas, costeleras, comen polo, empanada de mexillón. O galo canta, a galiña toca, con los fritillos que comen sopa. O galo canta, a galiña toca, con los fritillos